Sabe ben? É un poquinho queimado, pero ben. De repente distráense e non hai nada feito. Un desastre, un caos. Ainda se enfadan. Deixa que non sei que, bueno, joder, que non paras de non sei que. Triple traballo, cruzan todo sempre. A min créame un caos. Bueno, que espera un pouco. El mío se llama Rus. O meu se chama Dana. En 1906 había unha cultura do traballo moi distinta da que coñecemos hoxe. Os labregos vivían para traballar e non existía o tempo para o lecer. Pero aínda que o labor do campo era moi duro, tiña algo bo. O campesiño era o seu propio xefe e organizaba a súa xornada como lle parecía. As familias traballaban unidas, desde os adultos ata os nenos, e sempre podían contar coa axuda dos veciños cando había moita faena. Pero tamén había asalariados, pois ás veces os labregos necesitaban contratar a un xornaleiro. Os contratos en 1906 adoitábanse facer verbalmente, sen papéis, e a palabra tiña forza de lei. Faltar a palabra nun acordo de traballo considerábase indigno. Comeza un novo día nas casas de 1906. A chegada do can dos Peña e dun cachorro pros González serviu para que as dúas familias recuperasen o bo humor. Todos están máis afeitos a 1906 e as obrigas diarias lévanse mellor. Víctor e Martín, que antes tardaban en erguerse da cama, agora están en pé desde moi cedo e van buscar auga. Os concursantes teñen que cumprir coas faenas dos labregos de 1906. Nós estamos levando ben, pero eles están levando así algo peor, como teñen a Lorenzo así co brazo tal, pois Carlos está traballando moito máis, ten que traballar, facer por dous, pero, bueno, van levando ben tamén, creo eu. Tampouco me parece normal que nós somos menos. Aí temos dúas vacas, a agua doble de lexos, a palla doble de lexos, todo doble traballo. Tampouco me parece normal. Pero o peor problema dos Peña é que Lorenzo non pode traballar en boas condicións porque rompeu o brazo antes de entrar no programa. Boa, veche la brinca. Ella brinca. Por exemplo, xa solo para abrir o cacharro dos animales eu teño que coller así co ombro, levantar, apoiar así, coller o pau, poñer aí todo con unha sola man. E depois o cacharro grande da comida, teño que coller un pequeno e andalo enchendo. Despois tal, despois colle así con a man, isto é rolón. Agora que non todos están de acordo con que os Peña estean en desvantaxe. O feito de que o rapaz tivera a man así, bueno, hasta aí uns días os nosos tampouco botaban moita man. Son rapaces de agora, non lles gusta moito ter que moverse, gustalle moito sentarse, andar apalancados. Como eu teño dos cuchos, verdadeiramente non me arreglan moito. Aunque son moi bonitos, pero non me arreglan moito. E tendo os fillos, tamén sempre está dicindo non sei que, non sei canto, que fan o que quere, que tal. Pois cambio un cucho por un fillo, pero non me aceptou. O programa toma a palabra a Carlos e vai ofrecer unha solución para igualar as cousas entre as familias. Estimada familia Peña Ares, antes da hora de comer recibiredes a visita dun veciño que vos quere comprar unha das vacas e un terneiro. Non só melloraredes a vosa situación económica de maneira definitiva, senón que poderedes contratar a un xornaleiro como nangún momento
Nos pideu Carlos. Teredes que escoller entre Víctor e Martín. Claro, seguramente. Debe de saber que o soldo medio que corresponde a un xornaleiro da época sería de unhas 25 ou 50 pesetas semanais. Eu non vou de xornaleiro. Peña, se xa casi o son, xa axudo bastante. Querero, ainda por riba máis traballos. No, xa temos suficiente. Pero canto lle dan por unha vaca, el? O prezo da vaca e do terneiro xuntos deberá rondar as 280 pesetas. Prezo que ten previsto o veciño seguindo o mercado da época. A ver, facemos o trato con eles, se podemos ir unha semana cada un, ben. Se non, vai Víctor. No? Vale, pois sí, que elija primeiro. Supoño que vai coller a mío, porque está claro que son o mellor traballador. Entre Víctor e Martín eu escollería a Martín, non? Dos. Bueno, así, total, tanto lle dá estar aquí como traballar aquí como traballar en baixo. Ai, eso non lo sabes. Antes de vender os animais, Carlos quere facer algo que deixara pendente. Guiar o carro coas vacas tal e como facía seu pai. Xo intentara a semana anterior, pero foran os González os que levaran o carro. Agora Carlos poderá haber cumprido o seu desexo. Ya es pequeñilla. Fáise de cariños animales, Eu quería que me colleran nas cámaras levando as vacas, aunque fora por aquí polo llano, pero fora un cacho, non? Porque, bueno, para que me quedara a imagen esa de andar, porque como as vacas aparecen moitos bois, meu pai tiña bois, eu cando hasta os, non sei, hasta os 9 anos, 10 anos, tuvemos bois nas casas, eu andaba cos bois, non? O xeño! Non se pode casar un co primeiro que chega. Vete! Hoxe, como non o gravaran sacando o carro, a Carlos, pois sacou o carro aí cas dúas vacas para coller un pouco de erva, que xa ben lle dixen que o sacaba mellor de 3 carretas que sacando as vacas para exhibilas, pero bueno, cada un fai o que fai e como é. Entonces, pois, ca súa co que fixo e tal, ao final baixounas e cando as baixou casi nos arrancan a figueira con toda a súa maña. Os Peña recollen a vaca por última vez. É o momento de vendela e un comprador chega ás casas de 1906. Pódese. Dixerme que querías vender unha vaca. Hola, que tal? Como está? A vaca... Carlos pensa que pode dominar a situación porque na súa vida de 2006 é un feirante profesional, pero nunca antes vendera unha vaca. 20 litros diarios. A modo. 10 pola mañá e 10 pola noite. A vaca non vale máis de 150 pesetas. 150 vale o cucho. Mira que diferencia hai. O cucho non vale máis de 100 pesetas. Se che dou 200 pola vaca xa me parece abondo tamén, 230 pola vaca e 130 polo cucho. O cucho máis de 100 non chos dou, 230 e 110. Non. Tú cusas me deixar por 100 e se che dou pola vaca 230 xa son 330. Ben, facémolo o trato así. 230 e 110 polo cucho. 340, nin pa ti, nin pa mí. Bueno, logo. Venga, trato feito. E así son 340. 340. Mira, este señor vai levar a perucha. Carlos conseguiu un acordo moi vantaxoso a base de labia e de maquillar un pouco as bondades da vaca. Sen dúbida, os negocios dánselle moi ben. Salud, vaca. Pola vaca. Cerramos a cancela. Cerra, por favor. Cerramos. Cociñeiro, primeiramente vou dar a Sara porque jardo ali arriba, muller jardo ali que boa falta nos hace. E despois, como estamos así con moito traballo, pois collerei a ver se o veciño do lado a ver se chego a acordo con fillo para collelo de xornaleiro para que nos axude un pouco, que estamos un pouco agobiados de traballo.
E máis está o rapaz así co brazo na escayola. Entonces, bueno, polo menos pasaron unha semana ou dúas un poquinho máis tranquilos, máis desahogados. Os mozos aquí, por arriba. Esta vai ser unha xornada de negociacións para Carlos. Lorenzo vai a buscar a Víctor e a Martín para contratalos como xornaleiros. Dices tamén, non? Está aí dentro, que anda bebendo. A ver, Víctor, joder, sempre hai que esperar por ti. Os González non van moi animados que digamos, a pesares de que este acordo lles permitirá ter máis cartos dos que o programa lles asignou. Tiña que decidirme por un de vos, non sabía por cal decidirme. Pensei en contratarvos unha semana a un e unha semana a outro. Eu quería que o sueldo teria que ser de 40 pesetas semanales. Claro, pero é que entonces tiñas que facer as 40 horas tamén. Entonces, ao mellor o sábado e o domingo necesitaba tamén que para completar as 40 horas. Bueno, entonces o trato é 40 horas semanales de lunes a viernes, quedando de esas 40 horas, 3 horas para o sábado, soldo de 40 pesetas semana. Algún problema, alguna cousa? Non, eu creo que está ben, sí. Bueno, pois agora ditas me escribo eu para ter constancia tamén deso, non? O trato queda pechado. Víctor e Martín traballarán en semanas alternas durante 8 horas diarias por un soldo dunha peseta por hora. Está sendo un día redondo para Carlos, que chegou a 2 acordos moi beneficiosos para él. O contrato cos González queda por escrito e firmado. Vale, pues moi ben. E aquí estamos para cumplir. Xa está o negocio todo. 40 horas semanales, de lunes a viernes e tal. Quedando 3 horas para repartir o sábado e o domingo. Bueno, así todos mellor. Canto mellor vivamos, mellor para todos. Claro. Mellor é a convivencia. Agora que somos ricos xa, Dios moi bueno, eso, xa a repartir a riqueza. Esa noite, cada quen ve o negocio desde o seu punto de vista. Carlos está feliz, pero os González non tanto. Hoxe gran venda de animales, satisfactoria venda de animales, temos cartos a mogollóns, temos diñeiro, temos cartos, somos felices, somos guapos, somos máis altos, estamos máis gordos, estamos máis satisfeitos. Hoxe todo é delicia. Xa conseguiches deixarnos sin tabaco do normal, bueno, pois xa está, xa non protestamos porque xa nos afixemos, xa pasamos máis de ronchar por eso, porque sabemos que non ten remedio. Agora vindesnos co xornaleiro. O mellor é que nos vedes moi ben e sobrados, entonces, pois, a traballar nas dúas casas, entonces, ou non sei, veña, un pouco máis aí, exprimide. Bueno, eu viñamos falar do tema ese do xornaleiro, que non me parece moi ben, porque eu se viña a concursar ca miña familia, agora vou ter que pasar polo casi toda a mañán, vir a comer, e estar toda a tarde noutra casa que non é a miña casa, entonces é como se vivira con eles. E a mí eso non me parece normal. Entonces, que non sei que pretendedes. Que pretendedes? Que Lorenzo ahora este de vacacións? Para que depois diga que non me adapto, que a ver se pillo o ritmo, que sei, a ver se pillan os outros o meu ritmo, que teño que traballar o doble. Oxe, levei un susto moi grande, porque casi me atropella unha vaca, así. Casi me atropella. 2 veces. Hostias, que poa vaca, estaba eu anda á porta e vexo a vaca correndo, collín, fun correndo, cerrei a porta e tomar polo saco, e metíme dentro da casa. Seguide exprimindo, a ver hasta que punto aguantamos e cando reventemos xa comprobaredes o que pasa. O sea, non é ninguna amenaza, estades nos jodendo vivos. Pola miña, o sea, polo que eu penso, estades nos jodendo hasta máis non poder, xa. Ao mellor é que teño que empezar, a min tamén me van a empezar ao mellor a dar náuseas e mareos constantes, bueno, ao mellor así consigo rascar o carallo un pouco máis, sabes, e non facer nada. O
O día seguinte, Víctor segue molesto por ter que traballar para Carlos. O certo é que asinaron un contrato por demasiadas horas. Víctor! A ver, que está un pouco quente. Cal queres, este ou este? E que queres facer? Pois este. Primeiro colocar a leña e logo por salgueiro. A ver, Víctor, tome antes de ir traballar. Pero mentres algúns teñen que pensar na faena por facer, outros habitantes de 1906 só pensan en divertirse. Levo este, Marquiños, que fai? Queda con vos ou vai comigo? Sí, queda con nós. Vale, ala, queda con mamá. No, yo quiero ir. O deixo ir ao teu lado, cando te Pero con ese cosito, y a ver si vas a caer encima. A ver, vamos entonces, venga, ven conmigo. Marcos acompaña a José a traballar na horta. Despois do acordo asinado con Carlos, José xa non poderá contar cun dos seus fillastros para traballar. Tamén é certo que, segundo el, nunca puido contar moito con eles. ¿Cuál? Os rapaces deberan ir a axudar a Carlos, pero non o fan. Traballa só con Lorenzo. Mentres tanto, Víctor e Martín están en folga. Queren cambiar o trato donte, e armas unha boa na casa dos González. É unha barbaridade. Porque non Eu quero estar ca miña familia aquí, non vou estar 8 horas ali con el, ca súa familia, que eu teño unha familia aquí e xa temos moitas cousas que facer, entón imos lle plantexar aí a idea de que sean 4 horas. A mitad de tempo e a mitad de sueldo. Non sei que proposta facerlle, a ver que proposta fan eles e a ver que se me parece a min ben ou non. A nós o que nos interesa é se estamos facendo unha movida ter xunto, eu axudar a pasar xuntos facendo a mesma cousa. Non prescindir dun e depois, non, é que nós tivemos, o outro perdiuse eso ca súa familia. Eu creo que en realidad chegaron a casa e a nai, que é máis así, máis avispadiña, porque se ve que controla todo e dirigios a todo, pois a nai debeulle dicir, ui, pero que faz 8 horas, entonces os rapaces pois viñeron a virar a tortilla. Como nai non me gusta a idea de vir para aquí e prescindir de ver a un fillo prácticamente máis que para comer e tear, que este traballando na casa do lado todo o tempo. Eu prefiero, aunque sea 2 días á semana, que lle temos que ir a familia inteira botar unha man á leira, imos. Non hai problema ningún, o que pasa é que se estamos aquí pasando o que estamos pasando, ainda por riba, que vai a un todo o tempo para 8 horas, pareceme demasiado. Que non vou ir eu a traballar aí arriba, estar traballando arriba seguido, eu como un can ou como queiras, vale? E os demais de vacacións aquí, me entendes? Porque aunque el tuvera un chaval san, tampouco creo que o tuvera 8 horas traballando diarias, Aparte. Era unha cousa que eu non os iba a ter aquí 8 horas, tampouco, porque tampouco me gusta, eu nunca tuve un empleado, tampouco me gusta que ande un empleado detrás miña un xornalero, a ver que fajo, ou... Digo, búscate vida, fai o que queiras por aí. Eso falámoslo antes de subir. Isto vai ser unha cousa seria, tal, e eu xa lle dixen, vale, isto imos facelo paripé, pim, pam, e imos subir. Sí. E despois arriba, eu xa lle deixei que dixera el todo, e non, sí. Se quixera, pois, que como me llevo a decir... Se me daba gana, dicía, no, pero que che vou traballar 8 horas, o sea, que pensas que son paro, pero veña. Pola miña parte non foi teatrillo, nin nada, fala el, pero se dixen el que non debeu de aceptar se non lle parecía ben, as cousas hai que falalas. El é bon negociante, eso temos que reconocer. Hombre, eso está clarísimo. É moi bon negociante, pero ahora nos imos lle plantear a nosa versión, e se lle gusta o noso contrato que imos firmar xa conxuntamente, pois arreglaremos. O que si lle penso dicir é que propoñan o trato que queiran, pero que o cumplan. Eu non son un caballero, e a miña palabra non vale nada se queres, sabes? Dame igual que me conozan como pois que non teña palabra, que son o que sea, que son un desesperado, tírame 2 huevos. Por fin, Víctor e Martín soben á casa dos Peña para renegociar con Carlos. A mí, como o trato de antes me parecía ben, cal sería a vosa proposta? Pois, bueno, a nosa proposta que estuvemos falando era de
queríamos traballar 23 horas. Repartidas durante a semana, 2 horas pola mañán, 2 horas pola tarde, despois fins de semana, sábado 1 hora e media, domingo outra hora e media. E despois, bueno, eso... E despois, se houbera que facer algunha axuda así á parte, pois faríase. Sin cobrar nin nada, só. Bueno, o sueldo, unha peseta hora, como estaba ayer, que vos... Sí, seguiríamos con eso. Bueno, eu... Saliría 23 horas, 23 pesetas. 23 pesetas a semana. Estar ben en matemáticas, Dámonos unha aperta, como a vecinos que somos. Unha mancha. Pero mariconadas asustas. A ver se veñen máis contentos, me axudan, de verdad. Pois se veñen enfadados, pois xa non axudan moito. O que si, a mellor, que teño pensado, a mellor, é, se vexo que poñen interés, darlle alguma propina cando lle pague, ou así, non? Porque eso axuda moito a que o xornaleiro estea contento. Non debía haber posto da gratificación, pero, bueno, non sei, ocurriuse que onte, iso. Será por parte do fogo. Ana, bota o volumen que perfecto. Eso non vale nada. Aí vai, contrato. Que, má? A ponta de... O panorama cambiou moito. Víctor e Martín serán desde mañá empregados de Carlos, que para eles é xa un inimigo. Ademais, os Peña teñen unha boa reserva de cartos que gañaron coa venda dunha vaca. Queda por ver como afectará esta nova situación á relación entre as familias e á vida en 1906. Non te ve? Fala ti. Non, tens que falar ti. Esa pole. Oi, nenita. Non se está mala, veña. Non te enfades. Si credes nalgún momento que a outra familia está en desvantaxe, non é culpa nosa, penso que non. De todos os xeitos, se necesitaran axuda, eles son os que teñen que pedila. Estaba claro que o acordo ese se iba a modificar, o sea, eu non son... Podo ser gilipollas, por o mellor, pois sí, pois eso de que o mellor que sí, vale, comí unos con patatas. Onde vas? Afuera. Cara. Cara ti. Cara. Cara ti. Cara ti. Que te botou por fora? Se queredes tamén, pois poñémonos a escupir polas paredes os homes como se facía na época, o mellor así estades, salevos, sabes, máis o 1906, sabes? O novo concursante será jato ou será micho? Será paxaro ou será avión? Non rompes aí, ó. Vale. Non falo. Vale, dille que non falas, apagamos. Adiós. Nós tirados polo chan. Terrible. Non me graves que estou en huelga, pois apeteceríame estar onde houbera auga e poder atar con ela hasta aquí. O desastre. Inundouse de todo. Eu levo 3 días sin asearme nada. O sea, somos retrasados. Esa é a pregunta que te quedamos. Preparadevos para marchar. Un saúdo ao programa. Veña, corre. Va.